Eu de min só sei dicir que o mar comeza no meu sangue. O que non sei é se o mar caberá na miña alma. A Costa da Morte, cos seus faros, abrázase ao mar e respira nos esteiros o aroma dos sargazos. As súas vilas, abertas a un Atlántico inmenso, visten de sal as galerías brancas das súas solainas e a cantería das súas casas. Zoa o vento que moven unhas ondas xigantescas coma muíños peneirando cara aos cantís dunha costa granítica. E o ritmo da vida móvese: mar, sol, lúa. Con eles, os faros desta costa debuxan unha carta pola que navegan os soños, que sempre as súas xentes souberon gobernar as correntes, dar fe dos horizontes máis abertos, narrar os máis escuros temporais e cantar como fan as ondas sobre a area. Imos facer un percorrido pola ruta dos faros da Costa da Morte. Polo xeral, acéptase que os límites desta costa están entre as illas Sisargas e o cabo de Fisterra. O nome provén dos numerosos naufraxios acontecidos no século XIX e principios do XX. O número de faros que imos visitar son sete: o faro das illas Sisargas, o de Punta Nariga, a Punta do Roncudo, o de Laxe, o faro de Cabo Vilán, o de Touriñán e, para rematar, o de Fisterra. Comezamos o camiño nas illas Sisargas. Trátase dun pequeno arquipélago formado de tres illas preto do cabo San Adrián e da vila mariñeira de Malpica. O faro das Sisargas foi construído en 1853. O faro de Punta Nariga está a poucos quilómetros das illas Sisargas. É o faro máis moderno de Galicia. Está 50 metros por encima do mar. O seu arquitecto foi César Portela. A parte de abaixo do faro ten a forma da proa dun barco. Hai abaixo uns cantís que, se lle botas un pouco de imaxinación, teñen a forma de animais. O nome de Roncudo vén dun ruído ronco que fai o mar cando racha nestes cantís. É un faro moi sinxelo, construído en 1920 e cunha altura de 11 metros e un contorno rodeado de pedras de granito e unha paisaxe agreste. Nas penas do Roncudo hai moita actividade percebeira. Faro de Laxe foi construído igual que o do Roncudo en 1920, é moi parecido a este. Xusto na miña dereita podemos ver unha escultura chamada A Espera, que foi un homenaxe ás familias que estaban esperando a chegada dos seus mariñeiros. No faro de Cabo Vilán zoa un vento fortísimo. É un dos faros máis impresionantes desta costa. Foi construído en 1896, sustituíndo a outro anterior de mediados do século XIX. Foi o primeiro en España en ser eléctrico. Estamos no punto máis occidental do Estado español. O cabo é unha pequena península que se introduce no mar preto dun quilómetro, tendo na súa parte máis estreita un istmo de centenar e medio de metros de ancho. Na parte norte desta península aséntase o Faro Vello a finais do século XIX e o actual, inaugurado en 1981. O cabo de Fisterra foi construído en 1853. A torre é de cantería e base octogonal. A luz do faro sitúase a 143 metros sobre o nivel do mar. A constante néboa do inverno provocou que se lle engadise unha sirena en 1888. O feito que esta punta fose o Finis Terrae para os antigos fixo que nacesen sobre ela unha serie de lendas. Esta tarde están baixas as nubes e é a cor do mar como a da cinza. Os berros salvaxes das gaivotas semellan coiteladas que fan escorrar o corazón da tarde. Hai quen trabuca doadamente a mensura do mar coa inmensidade.